O presidente da Deputación de Ourense e vicepresidente da Asociación de Cidades Termais Históricas de Europa, Manuel Baltar, destacou hoxe a Ourense como un territorio que fortalece a maior rede europea de cultura termal nos ámbitos científico, turístico e de saúde. No acto de inauguración da Asamblea da Asociación Termal Europea, Baltar remarcou a responsabilidade dos gobernos locais intermedios na valorización dos recursos do territorio como único nivel administrativo con capacidade cidade e visión para reforzar o vínculo entre áreas urbanas e rurais. E lembrou no seu discurso a figura do doutor Luís Rodríguez Míguez, un dos pioneiros no estudo do termalismo, a quen a Deputación de Ourense ven de concederlle a título póstumo a medalla de ouro da provincia. No acto celebrado no Salón de Plenos do Concello de Ourense, coa participación de medio cento de delegados dos principais destinos termais de Europa, o presidente provincial puxo como exemplo de cooperación e optimización de recursos o proxecto Provincia Inteligente. O seu desenvolvemento, dixo, permitirá a prestación de servizos innovadores, sentando as bases para un novo modelo productivo tecnolóxico, sostible e vinculado ao coñecemento ao noso territorio. Por a súa banda, Giuseppe Belandi, presidente da Asociación de Cidades Termais Históricas de Europa, coincidiu con Manuel Baltar na vantaxe que supón para Europa contar cunha rede de networking como a que abrangue o termalismo, pois as diferentes identidades e culturas que temos son unha fonte que nos enriquece constantemente. Nesa asemblea, coorganizada pola Deputación e o Concello de Ourense, tamén participaron o alcalde Jesús Vázquez e a directora de Turismo de Galicia, Nava Castro. Ademais dos relatorios, o programa deste cumio termal inclúe visitas guiadas a diferentes enclaves termais da cidade e da provincia. Mañá venres, os participantes visitarán a Ribeira Sacra e o balneario de Glaias Caldaria, participando nunha presentación de programas de termalismo.